No Pazo hai máis de 500 variedades de camelios, un gran viveiro e milleiros de árbores, algúns deles exemplares singulares. Dende este estanque continuamos o itinerario polas paisaxes de Galicia, que nos levan agora á fin do mundo, a unha das mellores panorámicas de país. En Fisterra, un grupo de arquitectos acaban de recibir un premio pola súa intervención no contorno do faro. O Cabo Fisterra é a segunda localización que máis turistas recibe de toda Galicia. Hai 2 anos foi declarado Patrimonio Europeo. Calquera intervención neste enclave tiña que ser integral, respetuosa co medio e mesmo coa poética da fin do mundo. E esta tarefa correspondeulle ao estudio de arquitectura RVR. Unha vez que visitado o lugar, o que menos chamou a atención era o caos de tráfico, de fluxo de xente que non estaba nada organizado. A primeira decisión foi pechar o acceso dos coches ao cabo. Organizaron un primeiro espazo para a chegada dos visitantes e o aparcamento dos vehículos. Xogando coa natureza, tentouse eliminar o impacto visual. Decidimos facer unhas incisións na ladeira, non? E aparcar os coches en trincheira, non? Aproveitando un pinar existente, metimos os coches un pouco debaixo desos pinos, conservamos todos, para poder minimizar ese impacto tan grande, non? A un nivel inferior construíron un edificio para tendas e aseos, unha estrutura feita en madeira e tellada cunha capa vegetal. E a partir de aí, o camiño. Perfilaron os noiros do cabo, corrixindo así os recheos artificiais que o desfiguraran no pasado. Pro chan optaron polo formigón, unha aposta estética pero tamén funcional. É un material resistente que soporta o tránsito de Servizo Faro, que a fin de contas é un dos puntos de referencia pro tráfico marítimo no noroeste. E aínda así, cada 4 metros, unha xunta de herba entre as placas recórdannos a indomable presenza do natural. É unha intervención sutil, como a de recuperar a inclinación natural do cabo, amplificando así a chamada do mar. Recuperando esa inclinación, a sensación tamén de volcarte hacia o mar, se intensifica moitísimo, non? Marcial tiña claro que as intervencións debían ser mínimas, pero tan intensas como o contorno. Non só recuperou este vello muro, senón que o transformou nunha fronteira entre elementos, entre a terra e o mar, unha liña na que asomarnos a outro punto máxico, o Monte Pindo. O arquitecto foi contido instalando bancos, porque os valados e a propia natureza transfórmanse aquí nun mirador. Cousas moi simples, moi duradeiras, moi contundentes, non? Para non agredir, non? Foi unha operación de limpeza e de darlle expresividade aos elementos, non? Discretamente deseñou unha ruta pro visitante, depurou elementos, e engadiu outros de carácter simbólico como a este crematorio, onde os peregrinos se purifican queimando as roupas. Como aquel Arasolis, este orientouno tamén cara ao oeste, preparándonos así pro solpor.